Que tal? Moi boas tardes, moi benvidos a Conexión Galicia nunha semana especialmente convulsa no económico debido á política proteccionista de Donald Trump con eses aranceis que están afectando a todas as bolsas do mundo, as principais potencias e, por suposto, España non é allea a esa posible recesión. Esta mesma tarde, aparición inesperada nun novo protagonista neste taboleiro, Junts. Os de Puigdemont chegan ao acordo co goberno para acadar un total de 3.000 millóns de euros precisamente para facer fronte a esa política arancelaria. O Partido Popular anuncia que racha as negociacións co goberno. Sexan moi benvidos cando son as 6:30 en directo na G2. Tamén saudamos os noctámbulos, os que nos seguen pola canle principal da Televisión de Galicia e, por suposto, as nosas convidadas, e digo ben, convidadas, porque hoxe temos un plato 100% feminino. Pilar Cernuda, moi boa tarde, como estás? Boa tarde, pois moi llena aquí, llena de colegas, rodeada de colegas, me encanta. Teño que dicir que ademais eu hoxe cheguei ata aquí, ata a tele, con Pilar nun sentido figurado, porque estaba escoitándote na radio, non? No 10º aniversario de Más de Uno, verdad? De Más de Uno con la Xina, foi precioso, foi un programa precioso. Foi moi bonito. Moi bonito, moi de morriña, como decía Fernando Onega, ¿no? Porque todos tenemos morriña de aquellos años. Es un programa que además ha hecho, no sé, que ha marcado un estilo moi propio de Xina, ¿no? Sí, é verdad. María Jamardo, xornalista del Debate, como estás? Ben. Ben? Saíche dos xulgados estes días dos tribunais? Saín, estou aí metida informando. Que claro. Ninguén se trabuque, non vai a ser que pareza algo que non é, sí, pero moi intensa información de tribunais. Logo falaremos dela tamén. Aida, xornalista de la cadena SER, como vas? Que tal, María? Moi ben. Para ti os martes aínda son case xoves? Tranquiliñas, sí, bueno, como un domingo, unha cousa así. ¿no? Sí, a partir de mañá xa empezado. Para os xornalistas de fin de semana, o mércores xa é. A voraxine, claro. Paula Chauza, xornalista del País, que esta semana sei que tranquiliña non foi, porque xa sabedes que segue a Sumar, Podemos, todos estes movementos que está vendo agora. Como levas? Moi entretida e encantada de estar con vos tamén. Moi ben, Paula. Bueno, pois imos entrar xa en materia. Falábamos das bolsas desplomadas absolutamente ao longo destas 3 últimas xornadas. Hoxe aínda vimos algún brote verde, pero bueno, coido que non perdurará moitísimo ao longo dos vindeiros días, tamén cun enfrontamento absolutamente total entre Estados Unidos e a China. Pilar Cernuda, lembrabas algún momento na historia recente tan complicado, tan convulso, porque vimos, por exemplo, no mercado bursátil datos que non se registraban dende a pandemia, dende o Brexit, non? E antes, desde el 29, porque lo que está viviendo en algunos países es realmente dramático, ¿no? Pero cuando dices tú, ¿pensabas alguna vez que ibas a vivir esto? A mí me pasa desde hace unos años que digo, nunca pensé que iba a vivir esto, pero dentro y fuera de España, las dos cosas, ¿eh? También aquí hay cosas que me parecen alucinantes, y además de alucinar en muchos colores, pero fuera de España también. Y desde luego los aranceles, que venga un personaje como Trump, que le teníamos por un fanático peligroso, pero muy en el mundo de la economía fundamentalmente, sí. Y que en 2 meses y medio haya dado un golpetazo en la mesa que ha cambiado el mundo, porque ha cambiado el mundo, es insólito, pero es que además cambia para mal. Es un iluminado, pero de la peor especie. Bueno, hoy hemos visto a su hombre de confianza, a Elon Musk, que ha llamado imbécil al responsable de comercio de Trump. A quien tiene que llamar usted imbécil es a Trump. ¿Quién es que ha inventado todas estas cosas, no? Ya es el vocabulario, son las formas. Bueno, es que no te puedes creer que el presidente de Estados Unidos sea un personaje tan atrabiliario, tan superficial, con tan poco fondo político, y al mismo tiempo tan indecente en su coraje para hacer las cosas que quiere llevar adelante, ¿no? Es que no puede ser. A Unión Europea xa moveu peza, tenta frear todo isto, propón uns aranceis cero, pero non temos aínda a resposta de Trump. Aida, o que agardamos de Washington? A ver, é que cada día unha cousa, depende de como se erga Trump, non? O chamativo xa non é só que Trump sexa como estamos vendo, non? Moi volátil e tomando decisións cada día unha diferente, sen saber un pouco, non? Ser tan imprevisible, eu creo que é algo moi perigoso para nós, pero é que ademais agora empezamos a ver que dentro da propia Casa Blanca non hai unanimidade, porque o que publicaba a prensa norteamericana é que este fin de semana Elon Musk tratou de convencer a Trump de que retirase os aranceis, non o
conseguiu, evidentemente, pero intentouno. E despois, dentro dos propios cargos que rodean a Trump, non, os seus responsables de comercio e de economía, uns falan de que hai negociación, outros din que aquí non hai ninguna negociación, entón chega un punto en que non sabes moi ben que o que se está a decir no despacho Oval e exactamente cal é a estrategia. Con respecto aos mercados, dices agora, foi un afundimento das bolsas e demais, e que aparte, hoxe sí, vemos que o IBEX recuperou un pouquiño, pero que estaba en 13.000 puntos e hoxe recuperou os 12.000, pero quero dicir que ainda que rebotaran un pouquiño os mercados, de momento isto non ten moi boa pinta para nós. Mañá entran en vigor os aranceis xa os do 20%, entón xa isto é unha roda que non para de xirar. Sí, mañá poderíamos ver de novo esa caída da bolsa que nestas últimas xornadas chegou a cadar unha caída dun 7%, o IBEX 35. Estamos, María, ante unha posible recesión? Bueno, estamos ante un cambio de situación do statu quo coñecido ata agora, é obvio. Trump cambia a forma de facer política exterior, toma decisións proteccionistas sobre os seus produtos e as súas empresas, tal e como comprometeu os seus votantes, está cumplindo o seu programa electoral. Podemos criticalo, podemos facer todos os comentarios que iramos, pero a realidade é isa. E isa creo que ten que ser a base do análise, con independencia de que con Trump eu non me iría a tomar ningún viño, ningún albariño, ningún Rías Baixas a ningún lado. O presidente dos Estados Unidos foi democráticamente elixido con unha maioría suficiente para tomar estas medidas e está facendo, insisto, o que comprometeu cos seus votantes, con aqueles que o elixiron. É verdade que a Unión Europea estaba moi cómoda na situación anterior, no escenario anterior, pero é que hai unhas horas que coñecimos que Huawei suspendeu a 2 traballadores ou expulsou a 2 traballadores, a outro suspendeuno preventivamente por un escándalo de sobornos no Parlamento Europeo. É que quizáis temos que analizar o que temos nós no ámbito doméstico para ver se as reaccións que se están acadando con respecto ás medidas e ás políticas arancelarias de Trump son as correctas, porque eu non teño que exixirlle nada a Trump. Non son cidadana americana, nin sequera pertenzo ao seu cúmulo de votantes, eu o que teño é que exixir aos meus gobernantes a nivel nacional, a nivel estatal e a nivel supraestatal, é dicir, a nivel comunitario na Unión Europea, que tomen decisións adecuadas á nova situación. E eu me pregunto, criticamos os aranceis de Trump, non é unha medida que a min persoalmente me guste como tal, porque eu son unha liberal convencida, económicamente, no ámbito económico, en casi todo, pero no ámbito económico, dende logo, non me gusta o intervencionismo, pero os aranceis da Unión Europea si son válidos para os produtos europeos, a competencia desleal na que entramos con países como Marruecos que traen ou que importamos produtos que non pasan os mesmos controls sanitarios en competencia desleal, eso como se chama? Dumping fiscal existe na Unión Europea e todo iso se consinte. Eu querería facer unha reflexión, pero se Trump sube o 20% dos aranceis aos produtos da Unión Europea, a Unión Europea ten unha cousa moi sinxela para compensalo. Eliminar o IVA do 21% a todos eses produtos, que é un imposto propio da Unión Europea, é un arancel interno da Unión Europea que non existe en ningún outro lugar do mundo. É moi sinxelo facer análisis alarmistas, populistas e demais, e sí, Trump é unha persona histriónica, unha persona pouco empática, unha persona políticamente incorrecta, pero as políticas hai que analizalas non por si se nos caen ben ou non os que as toman. Porque, insisto, a Unión Europea leva moito tempo Donald aplicando Trump, aranceis. como ben dicía María, contentou os seus votantes ou a parte deles porque cumpliu co seu programa, pero non sei, Paula, se tamén os que eran seus. Elon Musk, por exemplo. Bueno, Elon Musk e todos os problemas que está tendo no goberno, na súa propia administración, Musk parece xa que ten máis un pé fora que dentro. Unhas das máis afectadas estes días eran as empresas de Silicon Valley. Eu creo que o que está facendo Trump é un tiro no pé. Todo fai pensar que vai ser un desastre por varios motivos, segundo os expertos. Por un lado, está a propor uns aranceis que son arbitrarios, tolos e baseados neste déficit comercial bilateral. Por outro, porque Estados Unidos non ten industrias nacentes noutros momentos. Os aranceis impúñanse pois precisamente para protexer este desenvolvemento das industrias, pero as súas industrias xa son maduras, e por outra banda porque parte deste comercio non responde ao tráfico tradicional, senón ao tráfico de mercadorías tradicional, non? Senón que está moi segmentado
na cadea de valor, falamos pois eso de componentes que se fabrican en distintos países e que, ademais, moitas veces por multinacionais estadounidenses que están fora de Estados Unidos e que acabarán tamén sendo as grandes prexudicadas, como, por exemplo, o caso de Nike ou pode ser o caso de Apple. Claro. Pero fíjate, empieza a verse en Estados Unidos las repercusiones que tienen para ello. Entre otras razones, incluso para los productos industriales y los tecnológicos, porque el mundo globalizado de hoy impide que haya productos importantes que se pongan en marcha en un solo país. Me ponía otro día el ejemplo, una persona del mundo del automovilismo, yo creo que se lo conté aquí el ejemplo, en Detroit. Un coche en Detroit normalmente utiliza complementos y material, sobre todo complementos y piezas que se hacen en torno a 100 países distintos. Y en un solo modelo puede haber piezas de 50 países distintos. Claro. Es decir, que para un solo modelo tiene... Entonces dice, claro, esto es una barbaridad, porque es que esto va a subir, en Detroit está la industria automovilística, me lo ha contado alguien del mundo del motor, temblando. Porque nosotros en España estamos, en Europa, estamos también temblando por los aranceles, intentando negociar, como han hecho otros países, fundamentalmente México y Canadá, a ver cómo pasa eso. Pero es que ellos mismos es que están atrapados por esta política arancelaria. Por ejemplo, Apple, que fabrican hasta 20 países, ¿no? Son empresas que están comenzando a ver estas primeiras consecuencias. Mañá, por exemplo, temos dúas citas marcadas en vermello no calendario. Temos, por unha banda, o ministro de Economía, que vai explicar o plan español contra esta medida arancelaria. Temos tamén a Bruxelas, que anunciará esa listaxe de 1.500 produtos norteamericanos aos que se lle sometería uns arancéis dun 25%. Aida, é unha resposta razonable ou é demasiado contundente? Eu creo e quero pensar tamén, pero bueno, é o que din as autoridades europeas que están pensando moi ben como é a resposta, por un motivo, porque alguén ten que ser o adulto nesta conversación. Eu non creo que agora mesmo o mundo enteiro, sen ningún tipo de fisura, este facendo o mesmo análise das políticas de Trump porque teñan unha animadversión por Trump ou porque lles caia ben ou lles caia mal. Isto é unha cuestión de números. A nivel mercados, a política de Trump, tanto dentro de Estados Unidos como fora de Estados Unidos, está provocando consecuencias planetarias. Están hundíndose as bolsas, as empresas están empezando a pensar como poden continuar coa súa actividade, hai empresas que están empezando a decir xa que non van a exportar a Estados Unidos ou que van a paralizar as exportacións, e creo que Europa, ou polo menos é o que dicían estes días as autoridades europeas, están tratando de calibrar ben, porque ao final unha guerra comercial, non? Por exemplo, como está facendo Xi Jinping, non? Que di, pois se tipos aranceis eu contesto, e se tipos máis eu poño máis. Ao final eso en donde acaba repercutindo nas empresas e nos cidadáns. Entón as guerras comerciais creo que neste caso concreto hai que tratar de dicir, vale, se o de enfronte ten sangue quente é moi volátil tomando decisións, precisamente nós como Unión Europea temos que estudar moi ben como respondemos. Eu quero pensar que as autoridades europeas estarán incidindo en sectores, en produtos estratégicos que saben que a nos fan o menos dano posible, entendo, porque ao final, se a Unión Europea responde exactamente coa mesma moneda da Casa Blanca, podemos rematar todos nunha espiral comercial de inflación e de caída das bolsas tremenda. Entón, quero pensar que farían o que dixeron todos estes días que estaban facendo, que era estudar con calma como era o escenario e dese escenario cales son os produtos que se poden gravar, digamos. Os primeiros antitrampistas saíron esta fin de semana xa en varias manifestacións bastante multitudinarias. Parece que o Poder Popular non vai frear a Donald Trump. Non sei se imagino os europeos saindo tamén á rúa se algo así acontecera, pero é un primeiro paso que toda esa xente saia á rúa contra él ou non? Bueno, eu penso, dende logo, que sairá antes Xi Jinping de China, que é un destino que lle gusta moito o noso presidente Pedro Sánchez. Logo falaremos del, sí. Que o señor Trump. Insisto en que a Trump podeselle tildar de moitas cousas, que efectivamente non é unha persona moi popular, nin moi simpática, pero iso non é para o que os cidadáns americanos votaron o presidente do goberno con todo o establishment en contra. Teñan a Kamala, era alternativa, era unha muller, supostamente era unha muller feita a sí mesma, filla dunha familia afroamericana, non era certo, pola cor de pel. Intentaron
colocar ese sono americano para que a candidata acadase o resultado. E incluso cos procesos xudiciais contra Trump saiu adiante nunhas eleccións, insisto, democráticas, que parece que se nos esquece. O que me pregunto é, frente a Trump, o malvado Trump, o horrible Trump, todo Trump, resulta que Pedro Sánchez, que é o noso presidente, insisto, eu exixo aos meus dirixentes que tomen decisións. Non temos goberno con maioría suficiente. Non temos Pero non me cambies de tema, María. Non temos Quero quedar no orzamentos exterior aínda. para dar resposta a este desafío. E insisto, o das bolsas desplomadas, a de Nova York cerrou plana. Pegou unhas caídas estes últimos días absolutamente bestiais. Hora, cando eles porque pechan, que nos abrimos, cerrou plana. Hoxe pechamos todos planos. Hoxe pechamos todos planos, con brotes verdes. O que eu ouvi nas últimas horas foi que von der Leyen xa lle ofertou a Trump aranceis cero para os produtos industriais. É dicir, von der Leyen está negociando. Todos están negociando. E se Trump non tivera dado o golpe no tabuleiro, ninguén estaría negociando. Claro. Entón, quero dicir que aquí todo moito a forza pola boca, criticando... Pregunto, María, o que están facendo eles é refinanciar a súa débeda coas negocios co resto de países, sí ou non? Bueno, en parte sí, en parte non, porque eu tamén escoitaba nas últimas horas que China había ou tiña a decisión tomada de empezar a vender masivamente bonos do tesouro americano, e iso non é certo. China sabe perfectamente que se lle coloca esos bonos a Burkina Faso, mañán perde todos os bonos e como se financia China. É dicir, que non é todo tan sinxelo, ningún son tan bons e os outros son tan malos. Quero dicir que en este análisis non podemos caer no simplismo e no infantilismo, nin sequera nas filias e nas fobias. Temos que ser analíticos e temos que analizar as cousas con datos e como son, non por afinidades. Sí, pero creo lo que sí creo que es un hecho, María, es que efectivamente ha sido elegido democráticamente, pero que tendría que hacer una reflexión profunda el Partido Demócrata. Primero, no hay una figura del Partido Demócrata en este momento. Han presentado una candidata que cualquiera que conozca un poco Estados Unidos sabe que era imposible que estaría elegida, porque en este momento Estados Unidos fue una mujer y con el color de piel oscuro, no es que fuera negra, pero tiene muy pocas posibilidades de ser candidata, sobre todo cuando ha sido una mala vicepresidenta. Las pocas ocasiones que le dieron pie para hacer algún tipo de iniciativa para su país salió mal, entre otros 2 viajes a China, y luego encima pues Biden tenía que ver si quiere que fuera la candidata, dimite un año antes, y por lo menos para que la gente se acostumbre a asumir que una mujer y además de color puede perfectamente llegar a donde llega cualquier hombre, ¿no? Entonces yo creo que en este momento los americanos están tomando la medicina que ellos mismos fomentaron. Los demócratas ahora mismo están que echan las muelas, están eligiendo un candidato como sea, ¿no? Buscándolo bajo de las piedras, pero no han hecho nada por ganar las elecciones, nada. Han mantenido a un señor que llevaba 2 años que, bueno, se notaba la edad, los efectos de la edad, que otras personas con sus años están perfectamente y él, pues bueno, estaba tomando decisiones que eran muy evidente que no estaba en condiciones de ser el presidente de uno de los países más importantes del mundo, ¿no? Entonces, insisto, lo que están sufriendo los americanos son los responsables, ha ganado Trump las elecciones, pero los demócratas no han movido un dedo para poder ganar las elecciones. Imos as reaccións, as consecuencias de todo isto. As consecuencias, por exemplo, no noso país. Logo falamos do desenlace final, pero onte, durante unhas horas, crimos que o principal partido da oposición e o goberno podían chegar a un acordo, podían chegar a un diálogo, poderíamos falar, de feito, dun pacto de Estado. Escoitamos a Núñez Feijóo. Estamos ante una guerra comercial y estar divididos no suma nada. No podemos hacer la guerra cada uno por nuestra cuenta. Manos a la obra, vamos a trabajar juntos. Hay mucho tajo, hay mucha tarea, hai moito trabajo. Hai moito traballo, o Partido Popular presentou 10 medidas que só 2 foron incluídas no Real Decreto que presentou hoxe mesmo o Goberno, cunhas negociacións a noite anterior que superaron a madrugada. Escoitamos esta mañá o conselleiro de Economía, na rolda de prensa posterior ao Consello de Ministros. Hay un mensaje muy claro por parte del Gobierno en estos últimos días, es el mensaje de voluntad de dialogar y voluntad de llegar a una solución o a una respuesta conjunta, una respuesta de país. Diálogo, resposta conxunta, parecía que todos estaban de acordo ata esta tarde. Paula.
Sí, bueno, esta tarde que, como adoita a suceder últimamente, pois o PSOE deixalle a Junts cando hai un acordo que faga el o relato e que transmita o acordado. Neste caso creo que son 3.000 millóns deses 14.000 do plan. Eles din, os cataláns xustifican que hai o 25% das empresas españolas son catalanas, estarían afectadas e, polo tanto, é a cuota que lles corresponde. Mais alá diso, parece como unha nova concesión que o que fai é enfadar o PP, que di que non vai seguir neste marco, que sae do marco do negociador, creo que o literal. Pero tamén di, creo, nas fontes ou no comunicado que pasaron, que eles van seguir recibindo e atendendo chamadas porque son un partido de Estado. Co cal eu resignome, non me resigno a pensar, mellor dito, que realmente o PP vai sair de todo desta negociación como partido de Estado que, dada a gravidade da situación, eu creo que seguirá negociando de algunha forma, pero deixa ver o seu malestar cos pasos que deu o Goberno. Dicía que foron unhas horas nas que todos pensamos no diálogo e no consenso entre estes dous grandes partidos. Aida, ti tamén fuche optimista. Eu estaba por unha vez un pouquiño aliviada, sí, porque a verdade, como cidadá, e mira que eu non é que comulgue especialmente co Partido Popular, pero é certo que por unha vez sí que ver os dous grandes partidos do bipartidismo de acordo en algo, incluso esta mañá creo que Tellado dicía algo así como co ministro Carlos Cuerpo que tiña moi boa disposición, que eles que eran positivos e optimistas. Digo, bueno, a verdade é que o cidadán, máis aló de quen vote cada un, polo menos despois dunha época de tantísima confrontación política, ver os dous grandes partidos de España dicir que están de acordo en algo, que van colaborar, pois, bueno, eu como cidadá sentín certo alivio, non? O que non conseguiu a pandemia, o que non conseguiu, pois de repente conseguiu Donald Trump. Impresionante. Como dicía Pilar, nunca sabes o que vai pasar ata que pasa, non? E agora, bueno, pois a ver como vai isto. Eu estou de acordo con Paula en que o erro aquí quizáis non é tanto, porque haberá que ver como explica mañá o ministro, non? Quizáis o erro non é tanto os millóns que recibe Cataluña, porque efectivamente se vas a táboa na que están desgranadas as comunidades en nivel de afectación, Cataluña é a máis afectada, é unha das máis afectadas, e o que di o goberno ademais é que o 25% está valendo, que o que di o goberno é que precisamente son o 25% das empresas son catalanas, non? Entón, a xustificación ten sentido, porque hai outras veces que podemos falar de, bueno, evidentemente, pois, chegar a un acordo con Junts porque lles convencía a negociación para unha determinada votación no Congreso, pero neste caso parece que ten sentido. O tema é que se sae Junts a anuncialo, en lugar de que saia o Goberno Central a explicar cada comunidade, entre elas Cataluña, como moitas outras do noso país, e a explicar cantos millóns van para cada comunidade e por qué, ao final o que fai é o de sempre, deixar que Junts coloque un relato que a nivel político o PP non vai tolerar, porque se fora no sentido contrario, pois quizáis o Partido Popular, incluso os seus, pode dicir, bueno, Cataluña neste caso recibe máis tamén porque hai máis empresas catalás que tamén son empresas españolas. Claro. O Partido Popular síntese traicionado porque estaba nestas últimas horas negociando precisamente co goberno, xa dicíamos, ata pasada a madrugada. Sei que ti eres moi crítica coa situación política actual. Sentiche ese alivio momentáneo durante unhas horas ou non? Es que aquí nos estamos dando cuenta de quién, tú lo has dicho, Aida, este anuncio lo ha hecho Junts. Claro. Quería boicotearlo. Es decir, ha ido muy bien en las reuniones de estos días. Ayer por la noche hubo una cierta tensión, que incluso se habló de que habían roto las relaciones, pero vamos, hablabas con unos y con otros y te decían que había incluso una empatía personal y aparte profesional entre Cuerpo y Juan Bravo, que son los que negocian por las dos partes, ¿no? Y era tan empatía que después de que ayer por la noche hubo elementos externos que eso lo boicotearon, de alguna manera. Esta mañana volvieron a retomar las negociaciones y se llegaron de los X puntos que presentaba el PP, pues había dos que ya se aceptaron y que parecía que iban a seguir, vamos, al mediodía la situación era de alivio, la palabra que hemos dicho todos, y además que había posibilidad de llegar a algún tipo de acuerdo. Y a media tarde sale Junts. Junts sale porque se da cuenta de que eso podía salir bien y que además probablemente iba a más, que podían llegar a algún tipo de acuerdos de Estado en el futuro porque están las cosas bastante enredadas desde el punto de vista de políticas de Estado. Y no le convenía. Aquí no nos damos cuenta de lo que está haciendo Puigdemont. Puigdemont está hablando con todo el mundo en España.
con todo el mundo, no solamente con el PSOE. Entonces, él, y se lo cuenta a todo el mundo, él solo le interesa la amnistía, exclusivamente. Entonces, sabe que su fuerza es que en su mano está la continuidad de Pedro Sánchez en el gobierno. Entonces, lo que ha hecho esta tarde, yo creo que él ha dicho muy bien. Voy a contaros lo que hay detrás. Ya tenemos más o menos la promesa del Gobierno de que el 25% del presupuesto para este enredo y este desafío que tenemos va a ser para nosotros, para Cataluña. Claro, el PP eso no lo puede aceptar. No lo puede aceptar, pero de esa manera se impide que el PP y el Gobierno sigan teniendo pues, ese tipo de relación que podía pues, forzar en el futuro no una coalición en absoluto, sí, pero sí un PP que en determinados asuntos apoyara a Sánchez. Ahora hay otro tema más. Bravo, insisto, había una buena conexión o empatía incluso. Sí, esta misma mañana falaban disso, sí. Pero no es vicepresidente económico, no es Calviño, no tiene una vicepresidencia. Entonces, él podía hablar nada más que por sí mismo, pero no por los demás. Él no podía hablar en nombre de Planas, él no podía hablar en nombre de quien lleva la energía. O sea, entonces, las decisiones que tomaban, él tenía que consultarlas. Entonces, esa pata cojeaba un poco, ¿no? Es decir, no era suficientemente firme, él no podía llevar propuestas a la mesa que iba a mantenerse. Claro. Había que consultarlo. Entonces, dentro de que había ese buen ambiente, se notaba esa debilidad por parte del ministro de Economía porque él no es vicepresidente económico. De feito, o Partido Popular estaba aliviado tamén por seguir empregando esta palabra porque non estiveran negociando con María Jesús Montero senón con Carlos Cuerpo, non? Porque era outro perfil, María. Sí, pero vamos, eu non remato de sorprenderme sobre algunhas das análises. O Partido Popular pode ser partido de Estado, o Partido Socialista hai moito tempo que non o é. Entón non sei que acordos de Estado se poden acadar con un goberno que non é partido de Estado. Con un partido, mellor dito, que está no goberno en minoría, porque non ten a maioría necesaria, porque non gañou as eleccións, por moito que nos vendan os pactos parlamentarios posteriores, para gobernar. Sabemos que Junts ten a chave da legislatura. Sabemos que eses 7 votos hai que seguilos financiando. E a min pareceme un escándalo que falando de arancéis e criticando os arancéis e indignándoos cos arancéis, que son medidas proteccionistas que favorecen a uns cidadáns frente a outros, ou que privilexian a unhas empresas frente a outras, esteamos asumindo que é factible que un goberno da nación española que non ten orzamentos, insisto, que non ten orzamentos, que non presentou e non cumpliu coa obriga constitucional de presentar orzamentos, sexa capaz de destinar un cupo arancelario que sigue ampliando as diferencias entre ciudadanos españois. E hai un erro importante de base de análise. As empresas catalanas a efectos de Junts e de Esquerra non son empresas españolas, son empresas catalanas. E mentres non perdamos ese comprexo a analizar as cousas como son, e mentres non entendamos que os separatistas queren separatismo, e niso non se lle pode poner unha tacha, porque Puigdemont leva dicindo o mesmo todo o tempo, dende que convocou o referéndum ilegal do 1 ata agora, quero amnistía, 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 independencia, amnistía, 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 seguiremos cometendo os mismos erros. E poden maquillarse, poden mudarse, pode cambiarse o relato, pode contentarse, pode comprarse. E, polo tanto, retrasarse ou maquillarse. Pero a realidade da legislatura é que Sánchez, se quere seguir na Moncloa, depende dos 7 votos de Puigdemont, e que Puigdemont, por suposto, non ia deixar que o Partido Socialista chegase a ningún acordo co Partido Popular. Pero non porque o Partido Popular teña que exercer unha labor de partido de Estado, porque o Partido Socialista, insisto, rehén de Puigdemont, toma decisións en Waterloo e non é un partido de Estado por moito que este no goberno. E se queremos entender isto, pois analizaremos ben, e se non, seguiremos comprando os comunicados que envía a todos os xornalistas Moncloa todos os días. Logo están outros partidos, como consecuencia do trumpismo, os partidos de extrema dereita de toda Europa, os que pillaron cun pé cambiado, por exemplo, a Vox, porque Vox, o seu discurso patriota caeu. Caeu ese patriotismo no meu parecer mal entendido, e claro, non se pode defender ese patriotismo e facer seguidismo do líder mundial, de Donald Trump.
Estaba nun xogo de equilibrios moi complicado Abascal, que ata o de agora vivía un momento moi doce, sen facer absolutamente nada, e seguía crecendo ou estabilizado nos enquéritos. Aínda onte o País e a cadena SER publicábamos o barómetro de 40DB deste mes, que lle daba un 14,1%, creo. Se lle sumabas a formación do eurodiputado Alvise Pérez, chegaban ao 17%, que é un récord en España. Entón, isto lle coloca nun escenario complicado, porque pode ser que non poida seguir calando como calou ata o de agora, e ademais porque os aranceis poden afectar a unha parte do seu electorado especialmente sensible, como é o empresariado, e o agrícola tamén, no campo, efectivamente. Entón, está nun momento complicado. Tamén diría sobre a resposta de Europa, falando da extrema dereita europea, eu creo que o plan de Europa non pode ser unha réplica arancelaria, porque iso o único que faría sería empeorar a situación de todas as economías, e por outra banda, creo que se debería cambiar o foco dos fluxos comerciais, digamos que poñendo máis o énfase no mercado europeo único, nas alianzas con América Latina e sobre todo con Asia, pero sobre todo tamén o que quería dicir é que hai que tomar nota tamén do que pasou en Estados Unidos cando a globalización deixou moi tocada a industria. Dese descontento que creou toda esa situación foi da que bebeu o trumpismo. E aquí en Europa temos que ter tamén moito cuidado, porque a extrema dereita tamén está moi alta xa. Aida. Bueno, volvendo a Vox, eu creo que agora mesmo teñen un problema, porque, como dicía Paula, a entrevista que nos publicou, a enquisa que publicamos hoxe, foi realizada previo a todo isto, non? E agora hai que ver como responden eses datos despois. O problema que ten, creo, agora mesmo a ultradereita aquí en España é que leva moito tempo defendendo uns sectores como, por exemplo, o campo, como, por exemplo, as empresas e demais, e agora ve, por un lado, eles son trampistas abertamente, quer dicir, eles defenden a Donald Trump, bueno, invítanos de feito, ofreceronse para mediar, non, con Donald Trump. Incluso o propio Trump, Santiago Abascal, demais, non? Quer dicir, que teñen unha relación, pode ser aquí máis magnificada e ali máis minorizada, pero existe, non? E agora mesmo teñen, por un lado, os intereses de Estados Unidos e por outros intereses dos españois facendo así. Entón, claro, a quen vas a defender? Moita da xente que te está votando ou, digamos, un dos artífices da tua ideoloxía ou unha das persoas que agora mesmo está marcando as bases ideolóxicas do teu partido, non? Que é Trump. Entón, creo que teñen un problema moi grande, sinceramente, para xustificar a súa posición e para explicar con quen están. Outro día, a min chamame a atención, non? Porque o Partido Popular con isto está sendo moi belixerante con Vox. Dicía, pode ser un patriota do seu país ou ser patriota de Estados Unidos, non? A forma de ser patriota agora mesmo é defender os intereses das empresas españolas. Eu non teño moi claro se Santiago Abascal está pensando nos intereses das empresas españolas ou nos intereses da Casa Blanca, sinceramente. Os intereses que está defendendo Vox, que son os intereses norteamericanos, pode ser entendido por un votante de Vox e, sobre todo, beneficia todo isto ao Partido Popular? Vamos a ver, yo creo que el patriotismo de Vox, llevo años diciéndolo, no es patriotismo, es patrioterismo, que no tiene nada que ver. Un patriota es alguien que defiende a su país de verdad y que no entra a defender lo superficial, ¿no? Y entonces eso a mí me llamo patrioterismo y me parece de quinta. Yo creo que Vox, el hecho de haber ido a un baile que montaba Trump y a un acto anterior a su toma de posesión, se cree ya que es el amigo en Europa de Trump. Hombre, no, primero, si hay alguien en Europa que Trump respete, es Meloni, que ya se ha ido para allá a negociar todo lo de Italia. Entonces, el otro es un señor que sí, le han dicho, hola Santiago. Hay un señor detrás que le dice, se llama Pedro, se llama Santiago. Pero si nos conocemos todos, sabemos cómo funcionan estas cosas. Entonces, la actitud de Santiago Abascal de hace 2 días, diciendo,
yo voy a arreglar este problema, no se preocupen ustedes, es mi amigo, yo voy a hablar con él y esto está solucionado. Claro, luego alguien de su partido que tenga cabeza le dice, oye, que ten cuidado, que tú poco menos que has dicho que esto vas a hablar con Trump y arregla todo el problema este, ¿no? Y entonces salió el pobre portavoz, diciendo, bueno, no, nosotros vamos a poner la condición que es que primero tiene que dimitir el presidente de gobierno y además convocar elecciones. Pero usted se os ve la nagua por debajo del vestido, pero a la legua. No, ustedes no pintáis nada en el programa de Trump ni en lo que tiene que ver Trump con Estados Unidos y con Europa. E insisto, familias políticas y le invitaron al baile de la toma de posesión, pero ya es todo. ¿Te imaginas? Por añadir simplemente unha cousiña que Santiago Abascal no Congreso botoulle en cara ao presidente dicindo, bueno, que claro, Meloni fixo ben porque lle cae ben, e agora, claro, pues Meloni vai comer os mesmos aranceis cos españois. Claro. ¿Te imaginas, María, Santiago Abascal mediando con Trump polo ben do noso país? Pero que Santiago Abascal non ten que mediar porque non é o partido no goberno. Ofreceuse el. Sí, pero vamos, como pode dicir que mañán vai ir a China a mediar por España, quer dicir, ou a que Vietnam pode como presidente, falar para a non? súa parroquia, para o seu electorado, o que lle pete. Como todos os representantes dos seus partidos para a súa parroquia, que é o que fan, en definitiva. É que, insisto, eu creo que estamos na política ficción. Vox non é partido de goberno. Vox é a terceira formación dun arco parlamentario. É unha formación lexítima, é unha formación legal, ata onde eu sei, que acadou, insisto, a terceira máis votada nas últimas eleccións, nos últimos comicios xerais, non? Ata aí estamos todos de acordo. Non estamos falando de se sexa un partido legal ou non. Estaba preguntando polos aranceis, porque é o único partido de España en favor dos aranceis. De extrema dereita, de teñen un problema, pois que ven que teñen un problema, non? Mellor que teña un problema a extrema dereita. Digo, porque como aquí variamos o discurso según nos interesa, insisto, nesta mesa dice, teñen un problema, pois que ven que a extrema dereita, non? O sea, que era a extrema dereita malvada, que apoiaba a Trump, que estaba aliñada con Trump, que era antipatriota, e demais, pois mellor que teñan problemas, non? Insisto, é que non sei por que hai que polo foco en Vox, que non é partido de goberno, que non é quen de facer ningunha negociación de nada e que non ten a chave, insisto. Todo isto, a quen perxudica? Os problemas de Vox, a Sánchez. Os problemas de Vox perxudican a Sánchez, como os problemas de Podemos perxudicaban o Partido Popular no seu día. Sánchez é o maior interesado en que Vox vaya ben, porque esa extrema dereita, ese risco, esa ameaza, é a que sempre está en riba da mesa. Vedes o que pode pasar, mirade. Entón, eso debilita o Partido Popular. Por que lle ven mal a Sánchez agora e analizamos os problemas de Vox? Porque se Vox vai mal, entón vai mellor o Partido Popular. E insisto, que o Partido Popular sí ten demostrado que é un partido de Estado. Hai 2 minutos que estábamos analizando. Nin o PSOE, nin de momento Vox, porque non tivo ocasión de gobernar nin de facer oposición. Moi ben, pois falamos de Vox, falamos de Junts e falamos de todos os partidos políticos, por iso tamén falamos deste. Bueno, non levamos nin a metade da legislatura e xa distintas formacións políticas pois están activando o seu modo electoral, non? Entre elas Podemos, esta mesma fin de semana sorprendíamonos con Irene Montero como esa cabeza de cartel e pedindo unha única lista de toda a esquerda. Isto era, pois, basicamente declararlle a guerra a Yolanda Díaz, non? Sí, basicamente, sí. Sí, bueno, a ver, eles xustifican que o fan no contexto da súa quinta Asamblea Cidadá Estatal, que culmina o sábado, que vai relixir a Ione Belarra porque por primeira vez non hai un oponente, ninguén conseguiu os avales suficientes para presentarse á Secretaría Xeral. Entón, o anuncio de Montero o que fai é definir xa a liña estratégica de cara ao próximo ciclo electoral. Eles defenden que necesitan tempo, pero en realidade tamén abonan esta teoría de que a legislatura está esgotada e que, polo tanto, pode haber en calquera momento un adianto electoral. Crean esta sensación de que xa non hai nada que facer con este goberno, co que son, ademais, tremendamente críticos pola deriva belicista, etc. Entón, a candidatura de Montero o que fai tamén é coller a dianteira,
respecto a Sumar, que non ten un candidato e que ten moitos problemas internos. Son moitas formacións, Yolanda Díaz aínda non dixo o que vai facer no futuro, se vai presentar ou non, Esquerda Unida, que está farto de que lle digan ven conmigo ou ven co outro, di aquí estou eu e tamén teño dereito a encabezar unha lista de unidade. Entón, que pasa? Que a unidade pretendida por Irene Montero parece ser que unha parte de Sumar é dicir, Yolanda Díaz, o seu partido e probablemente máis Madrid foran reabsorbidos polo PSOE e outros partidiños ou partidos máis pequenos da coalición e tamén Esquerda Unida, pois quizáis ideolóxicamente máis próximo a Podemos, pois que foran nunha lista con Podemos. Iso é o que pretende Podemos, pero iso sí que é ciencia ficción. Quero dicir, ninguén en Sumar está pensando neste momento en presentarse a ningunha lista co PSOE. Isto non é Francia, en Francia en todo caso foron todos xuntos, pero non vexo esa posibilidade hoxe por hoxe como unha realidade. O que pasa que unha mentira repetida 1000 veces pois vai sonando polo menos, non sei se se converte en verdade, pero vai soando a verdade. Entón, é un movimento estratégico para debilitar efectivamente o núcleo de Díaz e tratar de fortalecerse eles, que, por certo, en solitario sacarían un 3,3% segundo a nosa enquisa de onte, e segundo o CIS creo que un 3,8%, é dicir, claro que necesitan armar unha candidatura con outras forzas políticas, coa sociedade civil, porque sós non van a ningún sitio. Proxectan, creo eu, moito máis da forza que teñen real, porque o resultado das europeas non é extrapolable a unhas xerais. Moita xente que nas europeas votou a Irene Montero sabe que en determinadas provincias non se pode votar a Podemos. Non é circunscripción única e, polo tanto, non sacaría nunca un escano coa febleza na que están agora mesmo. Así que, bueno, haberá que ver, quedan moitos capítulos e, efectivamente, o papel que xogue Esquerda Unida aquí é fundamental, porque as primeiras eleccións que veñen agora son as de Castela e León e despois as de Andalucía, onde hai conversas xa avanzadas, e aí Podemos e Sumar, ou Podemos e Esquerda Unida, teñen moitas coalicións armadas. Bueno, por lo menos nas dúas comunidades autónomas existen. E terán que ver tamén que fan despois para máis adiante no resto do territorio, claro. Paula, que es que ahora estamos hablando incluso del gobierno y de, por supuesto, Montero ayer y la propia Yolanda Díaz, de la unión de la izquierda. Hay que intentar una candidatura de izquierda. Es que ya la hubo. Es que nos olvidamos que en las últimas elecciones generales hubo una candidatura de izquierda, estaban todos juntos. Y es que en cuanto se celebraron las elecciones saltó por los aires, porque es que era una amalgama de partidos que únicamente les unía el interés electoral para conseguir más escaños. Pero una vez que consiguieron esos escaños, saltó todo por los aires y además con unas rivalidades personales terribles. E non quedou ninguén. Nadie. Entonces ahora, Montero, yo cuando dicen, no la han elegido en primarias, oiga, la eligen en su partido como quieran, porque es Podemos. Ella no va de candidato de una unidad de izquierda, ella va de candidata de Podemos. Y luego hay otros que se quieren unir, Izquierda quiere, Izquierda Social, bueno, lo diré, Izquierda Unida, pues pretende que sea Maillo. Es decir, y Yolanda no sabía qué pretende, porque como ella ha estado en su nube, como siempre, completamente artificial y de color de rosa. Pero, claro, cuando dicen la unión de la izquierda, y así, por lo menos, ya, bueno, pues ya machacan a la derecha, centro-derecha. ¿La machacan o no le machacan? Porque es que la vez anterior, pues bueno, ¿qué resultado tuvieron? Bastante menos de lo que ellos esperaban. Y además ahora vemos todos que Sumar continúa unido malamente, porque se ha marchado tanto Izquierda Unida como Podemos, exclusivamente porque están en el gobierno, gracias a Podemos, además, porque fue Pablo Sánchez quien dijo que tenía que estar ahí Yolanda Díaz. Entonces yo no veo en ese puzzle la forma de encajar las piezas. ¿Cómo ves que se puede encaixar a Yolanda? A ver,
Eu o que ia dicir é que é verdade que Yolanda Díaz agora mesmo ten unha plataforma que non ten ninguén máis, que é a vicepresidencia do goberno, non? Entón veremos como utiliza ela tamén eso, porque non nos imos enganar, evidentemente ela está o seu ministerio e demais, pero tamén está a súa estrategia política e a ver que pasa cando cheguen as eleccións, non? Agora mesmo ela ten unha exposición pública que non ten Belarra por moito que queira, nin Montero, non? Pero sí é certo que eu, en este caso, estou un pouco negativa, eu creo, un pouco pesimista aquí. A min pareceme moi complicado isto compilar en que se xa foron xuntos e pasou o que pasou, agora mesmo, polo menos agora mesmo, parecen irreconciliables as diferencias. O mellor, dentro de, eu que sei, dun ano ou de uns meses, pois vemos que as cousas empezan a moverse, pero agora mesmo vexo moi complicado. Que pasa? Que creo que unha vez máis o que pretenden os partidos vai en contraposición co que creo queren os cidadáns, porque eu, non sei, tendo a pensar que a xente que vota Podemos e que vota Sumar tampouco ten unhas diferencias abismais a nivel ideolóxico. Entón, ao final, estás tirando votos, non? Porque se aunas unha candidatura e levas unha candidatura única, pois non tiras votos ao lixo, non? Entón, bueno, veremos como utiliza Yolanda a vicepresidencia, pero eu coincido con Paula en que o movimento desta fin de semana claramente para tratar de debilitar a posición de Díaz. De Yolanda, sí. Intentalo. Non teño moi claro que con un acto un día, e aparte que despois a posta en escena foi un pouco estrana, porque os que traballábamos ese día estaba Ione Belarra nun acto e de repente no medio do acto imos propoñerte de candidata para as xerais, que nin siquiera lle deron un bombo ou unha ceremoniosidade, non? Non sei se con iso van ser capaces de eclipsar a unha Yolanda Díaz que agora mesmo ten unha plataforma de exposición vamos, moitísimo máis forte que calquera das que teñen elas. Dicía ao comezo que os partidos pois activan a súa maquinaria electoral, dende o goberno activan tamén os seus contactos para tratar de achegar máis votos aos seus hipotéticos aínda presupostos. Se reaparece Zapatero, o expresidente Zapatero, eloxiando a Puigdemont, a Junts, e falando tamén dese referéndum en Cataluña. María. Bueno, é que confirma que eu dicía antes, dicir que Zapatero sexa o referente ideolóxico de Pedro Sánchez ten moitas connotacións, moitas lecturas, e que este liderando ese relato, esa opinión, a única dentro dos socialistas clásicos ou tradicionais, sei que queda algún que non son sanchistas, é Rodríguez Zapatero. Rodríguez Zapatero é o promotor do Grupo de Puebla, o que favorece os comicios en Venezuela, en fraude de lei, que non está pola labor e que mantivo un perfil absolutamente baixo, por non dicir nulo, nas últimas eleccións de Venezuela, que foron un escándalo, xa esquecimos, porque hai tantas cousas, pero que foron un escándalo internacional, onde efectivamente houbo moitas irregularidades. El ía presuntamente como observador internacional, insisto, as críticas foron internacionalmente moi agrias, moi ácidas contra Nicolás Maduro, que aí segue por xente como Rodríguez Zapatero. Non é referente de nada para min, non ten maior trascendencia salvo aqueles que queiran ser palmeiros seus que compren o seu discurso porque lles interesa. Entón, a análise que poda facer Rodríguez Zapatero, insisto, neste contexto, é que pareceme a mesma que poda facer, pois non sei, Mariano Rajoy, ou a que poda facer Aznar, ou a que poda facer calqueira outro expresidente de goberno, insisto, co engadido de que no caso de Rodríguez Zapatero ten intereses moi escuros que algún día terá que explicar en algúns dos ámbitos máis ou menos, diría, democráticos da nosa historia máis recente. Con respecto únicamente, porque eu non dixen nada sobre o tema anterior de Podemos, dicir que é bastante sorprendente que agora lance a candidatura Irene Montero sen primarias e co 4% de intención de voto. É que eu penso que de verdade que os análises políticos neste país e tendo a sumar todavía por encima, por enriba nas enquisas 2 puntos, bueno, son cando menos para análise, pero de outro tipo, non electoral. De Zapatero querías falar, verdad? Bueno, Zapatero,
tiene muchísima influencia sobre Pedro Sánchez. Y te lo dice la gente de Pedro Sánchez y además no te lo dicen cómodamente, ¿eh? Porque saben que tiene muchos puntos flacos. Y es quien lo ha llevado a China, evidentemente, él tiene un lobby que trabaja con China y bueno, es el tercer viaje que hace Pedro Sánchez en 2 años y bueno, ahí hay intereses importantes, no solamente hablar de los aranceles. Ya le gustaría a Sánchez venir aquí hablando de que solo se le preguntaba por los aranceles. Sí. El hecho de ir de la mano de Zapatero, pues ya sabe muy bien por dónde va ese viaje. En cuanto a Zapatero, futuro de Zapatero, yo creo que es un hombre absolutamente contaminado por su biografía última. Yo creo que su carrera política se ha acabado y yo creo que lo sabe. O sea, el día que si tuviera la osadía, que yo creo que no va a tener, de saltar a la arena política, es que inmediatamente saldría todo aquello que le convendría tener oculto. Por ejemplo, no hablemos ya del Grupo de Puebla. A mí no me gusta la gente del Grupo de Puebla, pero es gente elegida democráticamente en sus respectivos países. Son extremistas de izquierda, ultraizquierda absoluta, populistas y muchos de ellos muy corruptos. Pero es que Zapatero es el hombre que puso pie en pared para que nadie llevara más allá de la denuncia en medios de comunicación la barbaridad que ha hecho Maduro, que no es que haya trampeado con las elecciones, directamente no ha reconocido el resultado electoral. Es decir, ha perdido unas elecciones, además ha sido un fracaso aplastante y se ha negado a reconocerlo. Y Zapatero estaba ahí. Y Zapatero no hizo ningún gesto ante la Unión Europea como exministro y supuestamente con buenas conexiones con dirigentes europeos para decir, oye, esto hay que pararlo. No solamente eso, sino que intervino frente a Edmundo González para decirle, acepta esto de que te ofrecen el asilo en España, porque además le traslada lo que decía Maduro, es que su familia está aquí. Y más le vale que se marche. Entonces, yo creo que si se le ocurre a Zapatero pensar que tiene futuro político, bueno, pues va a acabar muy mal. Lo que pasa es que siempre está ahí en la sombra, ¿verdad? De acuerdo, porque hay mucho negocio en todo esto, ¿eh? Claro. Hay mucho negocio en Latinoamérica, en China y en los Emiratos y en Guinea y muchos otros. Si lo sabemos todos. Non sei se queredes engadir algo de Zapatero. Bueno, eu creo que cando saian a luz para que todos podamos ver, entendo que se hai uns negocios oscuros en a sombra demais, pois chegará un punto no que a opinión pública poderá valoralo e poderá velo, porque estamos todo o rato, digamos, vertendo unha manta de... no son oscuros, Aida. Bueno, pero estou parafraseando, dices, intereses oscuros, intereses na sombra. Bueno, pois entendo que haberá que, se Zapatero está cometendo algunha ilegalidade ou algo que non se poda facer, pois xa evidentemente se xulgará e se saberá públicamente o que está a facer. Despois, con respecto a viaxe a China, vai da man de Zapatero e tamén vai da man dunha decena de empresarios españois que entendo que van a facer negocios nun momento clave para a economía mundial. A min, personalmente, non me parece... vamos, eu prefiro que o meu presidente do goberno, dame igual de que partido político este gobernando nese momento, nun momento como este, vai a Asia e máis a falar coa outra superpotencia mundial. Eu creo que económicamente ten todo o sentido. En fin, é a miña opinión e a de moitos analistas que non son precisamente de esquerdas. Quero dicir que isto é un momento no que hai que facer un aperturismo aínda maior a nivel comercial con Asia e pensando na nosa economía. Evidentemente, despois ten un análise ideolóxico ou político que tamén haberá, pero que de entrada a min a viaxe que faga de 3 viaxes e o presidente do goberno e que teña unha boa relación cunha das superpotencias mundiais, a min pareceme un movimento intelixente. Aida, perdón un segundo, Unión Europea, hombre, que menos que neste momento que hai unha guerra en Europa... A Unión Europea está informada e con connivencia coa Comisión Europea. Se le ha comunicado, nada máis. Non, o que din é que falaron con Bruxelas, que Bruxelas está a favor, comunicado. que está comunicado que van facer o que van falar. Bueno, moi bien, comunicado, pero non se lo poden prohibir. Que non é un tema menor. Pero non é o único presidente europeo que visita Xi. Non é un tema menor. A min preocúpame, insisto, o meu presidente, non o resto dos presidentes europeos que os votan os seus cidadáns. Pedro Sánchez responde ante os cidadáns españois e ante os xornalistas españois. Onte coñecíamos o último informe de Amnistía Internacional. China é o primeiro país do mundo e non son todos os datos que coñecemos, porque hai moitos que son extraoficiais, é dicir, que o goberno non recoñece, en execucións de civis, de cidadáns, dos non afíns ao réximen. É unha república comunista, xa que nos teme tanto a extrema dereita,
comunista. E insisto, a min non me gusta, e quero dicilo alto e claro, nin me parece intelixente que o noso exe estratégico sea aliñarnos con China. Porque, insisto, é unha república comunista de Era un partido apuntamento, único, María, xa de está. un partido único donde, insisto, se asasiñan dende o Estado cidadáns e civís e que non ten liberdades. Vale, dito isto, o presidente do goberno esta mañá pasado e o seguinte día en China e en Vietnam. Paula, non queres engadir nada de Zapatero, verdade? Da súa viaxe? Non, de Zapatero non, pero é certo nin que eu creo que o contexto internacional a Pedro Sánchez sempre lle favorece. Me refiro, cando fai política exterior, é un momento no que el é un ámbito no que el se sente cómodo, sempre creo que se lle ve cando vai a Davos, e tamén creo en clave interna que todo este asunto permitiu ao goberno sair do tema do aumento de gasto en defensa, do tema de non temos orzamentos, do tema de Junts, salvo porque hoxe volveu, todo volve, pero é certo que cambiou un pouquiño o foco tamén dos temas xudiciais por un momento ou por unhas semanas, ao menos. Bueno, pois cambiamos de asunto. Imos xa coa crónica de tribunais. Quería pasar antes por un caso, pero voulle dar a volta aos compañeiros que non me riñan moito, porque quero que comecemos falando do caso Ábalos, que non deixa de sorprendernos, porque estes últimos días publicaban varios xornais pois as últimas informacións que coñecíamos. Parece ser que contratou a unha serie de prostitutas que chegaron nunha furgoneta contratadas, insisto, segundo estes diarios, polo exministro Ábalos, chegaron ao parador de Teruel mesmo, pois fixeron bastantes deses tragos na habitación deste parador, nunha suite. Parece máis propio isto dunha película de Torrente, non? Pero hace muchas políticas de Torrente protagonizados por serie de personajes importantes de la política española en los últimos meses, ¿no? En aquel momento se dieron con todo tipo de detalles lo que había pasado en aquel parador, porque lo contaba la gente que estaba allí y la gente que trabajaba en el parador, las dos cosas, y fueron desmentidos por paradores. Pero, sin embargo, posteriormente, pues bueno, pues se dieron todo tipo de detalles y, evidentemente, pues el juez los ha tenido en cuenta porque es una cosa más que quién pagó esas juergas, quién no sé, pues es decir, que no sé, lo de Ábalos, la verdad que lo conocemos todos, es una persona facilísima de trato, yo siempre digo lo mismo, como todos los golfos es encantador y simpático, pero no deja de ser golfo. A mí me caen bien los golfos, pero no cuando es miembro importante del gobierno, del partido que gobierna y que además se ha gastado dinero público en sus fechorías y además se ha hecho dinero con fechorías. Entonces, pues todo esto entiendo que haya jueces que estén intentando investigar hasta el fondo. Y me escama muchísimo que haya personas del gobierno que intenten hacer todo lo posible para desprestigiar a estos jueces que están trabajando en ese asunto. Como pode ser que o Partido Socialista, é a dúbida que me quedou despois de coñecer todas estas informacións, que o Partido Socialista mantivese a Ábalos, incluíra a Ábalos nas listas ao Congreso no ano 2023, María? Bueno, pois porque non teñen ningún tipo de ética, con independencia de se hai tema penal ou non hai tema penal. Isto amosa que, efectivamente, o Partido Socialista, que vai dando leccións a todo o mundo de nivel moral, non ten nin coherencia nin moral, ninguna das dúas cousas. Non é capaz de controlar os seus, ou peor, sabendo o que está acontecendo cos seus, porque agora resulta que todo o mundo di, cando se saiba o de Ábalos, todo o mundo era Vox Populi, pero dende o seu partido ninguén denunciou. E despois, a voz en grito, rexeitan no Congreso, eso sí, moi dignamente, a legalización da prostitución, porque como se pode explotar a mulleres nesas condicións. É que a min, de verdad, prodúceme un noxo de tal calado, como muller, como xornalista, como cidadán, ver este tipo de cousas e que os seus compañeiros de partido souberan porque os sabían, o mesmo que de Monedero, de Rejón e de todos estos, e calasen, pareceme todavía moito máis grave. Porque, insisto, é incompatible coa túa política feminista,
coa túa política de transparencia, coa túa política de todo. Eu quero preguntarlle ao señor Óscar López, que era o director de Paradores, a ver que facía él cando sabía que isto acontecía en Paradores con un compañeiro seu de filas, por exemplo. Porque todo o mundo sabía, pero Óscar López non. Esa é a pregunta, que pasou con Óscar López? Porque estamos afirmando que o sabían sen ter é que ni idea de dende se as sabían propias ou non o filas sabían. do Partido Socialista están recoñecendo. Pero tes probas, María, de que sabían naquel momento? Maxim Huerta dixo hoxe que formaba parte do Partido Socialista que todo o mundo sabía, non o digo eu. María, quenda de Aida. Dubido moito que alguén leve a Xosé Luis Ábalos nunha lista, máis que nada por propio egoísmo político. Quero dicir, dubido moito que xa xogues desa maneira. Eu quero pensar que había moitísimas actividades do señor Ábalos que os seus compañeiros que tomaban decisións sobre o seu futuro político descoñecían. É o que me parece lóxico pensar, máis que nada por o propio futuro político de quen toma esas decisións. Paula, rocambolesca é a historia, non? Absolutamente. Parador, Teruel, prostitutas, furgonetas, suite, habitación destrozada. Leo entre comiñas, había alguén, entendo que unha testemunha que dicía nesa habitación había de todo. Non queríamos saber que de todo, pero bueno, podemos facernos unha idea, non? Sí, o mellor ás veces é mellor non imaginar. Bueno, que se investigue ata o final, creo que hai moitos indicios. O PSOE, certo, ten que aclarar que sabía e que non sabía, tamén o goberno cando Pedro Sánchez o botou do goberno. Dende logo o que ten que facer el é deixar a acta. Xa o dixen moitas veces neste programa, pero unha persoa que representa ou representaba o PSOE por Valencia, unha terra na que loitaron contra a corrupción do PP durante décadas, non pode seguir representando os valencianos. Bueno, pois temos que despedir o programa porque unha vez máis quedamos sen tempo. Lembrolles, a vindeira semana, Semana Santa, non teremos programa porque algunhas persoas, e digo, algunhas marchan de vacacións, non todas, así que voltamos o 22 de abril. Xa saben, isto é Conexión Galicia, vémonos todos os martes agás o vindeiro e xa está, e agardámonos a todos vostedes. Ya.